Comezamos este pleno extraordinario e pleno extraordinario donde temos dous puntos na orde do día. O primeiro deles é, bueno, como é sendo habitual, en fin, tema, un punto que ten que vir a pleno, off the record. Creo que a estas alturas non debería implicar facer un pleno, que é sortear o sorteo dos membros das mesas electorais. Entón, señora secretaria, nos pode dicir como proceder. Creo que un membro de cada grupo ten que desplazarse a planta arriba a ver como lle dan un botón no ordenador para que saia aos representantes. Os representantes non, conformarán as mesas. E nós estamos. Aí está. Xa vexo Silvia agora os resultados. Entón, que facemos? Continuamos Podemos ou? continuar, sí. Señor Cámara, está vostede... Cámaras. Cámaras. Xa, hai todo. Bueno, o segundo punto da orde do día é o expediente 971 de 2019, que é un expediente para unha modificación de crédito pola vía de crédito extraordinario e para a aplicación do superávit orzamentario de 2018 a varios investimentos financeiramente sustentables. Ben, esta é a vía, unha das vías que temos para poder utilizar bueno, pois, os remanentes de outros exercicios, neste caso o superávit de 2018, ten que ser en investimentos teñen esta denominación financeiramente sustentables, sen que afecte as reglas de gasto nin a outros magnitudes bueno, que nos limitan a acción orzamentaria municipal. En este caso, a proposta que nos traemos a este pleno consiste ou pretende financiar sete actuacións que son distintas. Vou explicar de forma breve. Tres delas o que pretenden é complementar ou acometer unha segunda fase de actuacións actualmente en realización. Falamos da adaptación da planta baixa do Colexio Vello. Actualmente estáse sustituindo a coberta do Colexio Vello do Paseo de Rón e adecuando o que sería a planta de arriba, pero é necesario se queremos que ese edificio se poida utilizar para os usos que consideremos oportunos, pois adecentar a planta de abaixo e, entre outras cousas, sustituir o piso que actualmente necesita, non? Bueno, esta é unha obra que ascende a algo máis de 90.000 euros. A segunda actuación, que complementa actuacións anterior, que actualmente se están desenvolvendo, é o das gradas do campo de fútbol, non? Isto temos comentado aquí. Estáse agora acometendo a obra de reparación e de construcción dos novos vestiarios, que están debaixo do graderío. O problema é que as gradas meten auga, a propia cuberta necesita bueno, por ser arranxada, e porque senón, ademais, o que estaríamos facendo no vestuario que non sería adecuado, tería problemas en pouco tempo. E esta obra ascende a 45.000 euros, algo máis. Outra obra, outra actuación que complementa a unha que se está desenvolvendo actualmente é a mellora da Praza de Galicia. Sabedes que se está actuando no que sería unha primeira fase, a parte da dereita en dirección bueno, a gasolinera, e quedaría, bueno, a parte dereita son as dúas, perdón, contra o Bar Lino, e quedaría outro cacho, por así dicilo. Preténdese dar certa continuidade, conservando algunha das árbores existentes, e bueno, pois, ascende a 87.000 euros, algo máis de 87.000 euros. Ben,. Logo, pretendemos a realizar outras dúas actuacións que de alguma maneira recollen acordos deste propio pleno. Un é a adaptación do local social da antiga escola de Vila do Monte, aprobouse, non sei se no pleno pasado ou anterior. É unha primeira actuación que o que fai é que, bueno, se pode utilizar actualmente, bueno, pois a cuberta está en moi mal estado, o piso tamén, hai unha asociación moi activa que está desenvolvendo as súas actividades alí, entón consideramos que se pode facer unha intervención que ascende a algo máis de 48.000 euros, que creemos que é importante. Outra actuación que responde, por lo menos parcialmente, a un dos acordos deste pleno, ten que ver cos aseos e aparcadoiros de autocaravanas na praia de Brolla. Bueno, nos entendíamos que se podía acometer estas dúas actuacións no mesmo espacio, porque coinciden no mesmo espacio, e teño que dicir tamén que a posta a disposición ou construcción dun lugar para as autocaravanas, aparcadoiros, o que sexa, foi obxecto de acordo plenario por unanimidade no anterior mandato, e, por tanto, creemos que estamos tamén, de alguma maneira, pois, facendo efectivo ese acordo. E, finalmente, temos tamén na playa de Broña, finalmente non, para en penúltimo lugar, unha actuación que creemos que vai a mellorar moito o tráfico, tanto peonil como viario, como de automóviles, que é o tramo que afecta o tramo que vai desde a praia hasta a entrada de Tavilo, son algo máis de 400 metros, donde o que se pretende é construir unha senda peonil nun lado e un aparcamentos noutro. En calquer caso, son sendas peonís e aparcamentos ao mesmo nivel que a estrada. Aprovéitase que se vai a facer unha obra no pos 2019 alí, de reposición do que é do firme, e, bueno, ademais ganamos moitas prazas de aparcamento e melloramos a seguridade viaria como estamos comentando. Bueno, recóllense os pluviais, é unha obra importante que ascende a algo máis de 140.000 euros. E, por certo, que xa lle dixen aos portavoces dos grupos que había un erro no proxecto inicialmente enviado, o luns remiteuse un correxido, posto que o proxecto puñía sendas peoneiras nos dous lados, estaba mal, e nun lado sendas peoneiras no outro lado. E finalmente, realmente non é unha obra, o que é unha actuación, implica obras tamén, vale, pero o que queremos é mellorar a sinalización no concello, eso implica bueno, aspectos de tráfico, sinalización, e o que queremos é, bueno, pues, ter un acopio de sinais de tráfico e tamén un cartel de benvida ao concello, que se estenden a todas as parroquias do concello. Se ven aí aparece na listaxe que Outes, a parroquia de Outes non está, tamén haberá para a parroquia de Outes, o que pasa é que á hora de pasar os seus datos, bueno, en fin, hai unha serie de sinais, vai haber sinais para todas as parroquias, que ninguén quede, non vai quedar ninguén marxinado. 48.000 euros. E estos son as obras que pretendemos levar a cabo, que sometemos agora a este pleno. Hai un voto, hai unha emenda, perdón, presentada polo BNG. Eu, en calquer caso, penso que, bueno, cando toque o turno que presenta a emenda, e agora ten a palabra a portavoz do Partido Popular, dona Beatriz Molinos. Ben, pois nós en primeiro lugar quixéramos destacar unha cousa, é a precipitación e o pouco rigor da inclusión deste punto neste pleno extraordinario, convocándose ao efecto únicamente a Comisión Económica sen convocar a Comisión de Servizos, que é onde entendemos que se debería dar un coñecemento exhaustivo dos proxectos que se traen a este pleno e máis de todas as súas particularidades. Esta circunstancia provocou que non dispuséramos da totalidade do expediente en tempo e forma para poder ser estudado debidamente. E parécenos que a aprobación dun gasto de máis de medio millón de euros. ten que ser tratado dunha forma bastante máis rigurosa por parte de quen goberna os cartos dos veciños de Outes. Cando se celebrou a única comisión que foi convocada, a información que os grupos da oposición tiñamos sobre os proxectos e que formaban parte da convocatoria era manifestamente incompleta. Únicamente tuvemos acceso a memorias valoradas de algunhas das actuacións e de outras unha simple folla de resumen do orzamento, sen que podésemos estudar e valorar os pormenores destas actuacións da forma debida. Incluso estaba colgado un capítulo de outra obra que non tiña nada que ver con ningunha das que se traen aquí. Bueno, nesta comisión prometéronos que ao día seguinte estarían añadidos os proxectos completos ao expediente da convocatoria. Eso tampouco foi feito exactamente así, senón que os enviaron por correo electrónico a algúns dos concelleiros. E non só eso, é que senón que con respecto ao proxecto da senda peonil, como acaba de decir vostede, enviaron tamén por correo electrónico na tarde de onte unha corrección de erros na que se cambiaba ni máis ni menos que unha liña de beiras rúas de máis de 300 metros por unha zona de aparcamentos. A nós parécenos que eso máis que un erro, igual pudo ser un cambio de parecer de última hora. E ben, en canto á elección pola súa parte destes proxectos, entendemos que despois das reunións que fixeron vostedes cos veciños, todas as actuacións que propoñen forman parte das peticións e prioridades que lles fixeron chegar estos. É dicir, que os veciños de San Cosme dixéronlle que era necesario facer unha senda peonil e máis un aparcamento de caravanas na praia de Groña, os da parroquia de Outes que non os incluísen na señalización do tráfico do concello, e así sucesivamente. Ou pola contra, ao mellor esas xuntanzas que fan, pois igual son un puro paripé nas que anotan as peticións e despois vostedes responden pretendendo gastar o superávit do concello sen atender esas demandas. Nós sabemos que, froito da xestión e do control económico feito nos anteriores anos, hai cartos para gastar, pero tamén pensamos que eses cartos hai que gastalos con xeito, de maneira que cubran as necesidades máis preventorias dos veciños, da maioría dos veciños de Outes. Por exemplo, no pleno de agosto, vostedes xustificaron que a actuación que iban a facer no paseo de Ponte Nafonso, que é moi necesaria porque afecta a seguridade dos veciños, non podían facela máis extensa porque non había os suficientes cartos para poder acometela dese xeito. Pois nós agora non vemos esa posible ampliación incluída neste gasto que van a facer do superávit. E ben, dito todo isto, encontrámonos con un paquete de actuacións das que varias delas nos xeneran dúbidas sobre a súa oportunidade, sobre a súa prioridade e incluso sobre a súa resolución. Con respecto á actuación destinada ao aparcadoiro de caravanas e aseos en Groña, consideramos que á vista dos problemas que se xeneran pola escasez de aparcamento que hai no entorno da praia nos meses do verán, igual non é a mellor idea eliminar 325 metros cuadrados de aparcadoiro de turismos e reservalo para caravanas que pois, poderían buscar outro lugar. No referente á ubicación dos aseos, pensamos que tampouco é ao mellor a ubicación máis axeitada, porque non está moi centrada nin moi accesible con respecto aos usuarios do areal. E tamén nos preocupa, como non, como se fará o mantemento e limpeza destes aseos para que permanezcan nunhas condicións hixiénicas axeitadas. En canto á senda peonil para a seguridade vial do cruce da praia de Groña ao cruce de Tabilo, preocúpanos varias cuestións, pero unha delas é fundamental e creo que debería de quedar perfectamente aclarada neste pleno. Nós o que queremos saber é se o Concello ten a disposición pública os terreos precisos para a súa execución. E se non os ten, tamén queremos saber se é posible aprobar un gasto sin ter esos terreos dispoñibles. Gustaríanos que nos lo aclararan, porque creemos que é fundamental e importante para esta actuación que pretenden facer. Sorpréndenos o punto de remate da senda, porque non entendemos que se é un proxecto para mellorar a seguridade vial dos peóns, remate sen solución de continuidade nin coa praia nin coas beirarrúas xa existentes, favorecendo a inseguridade vial precisamente nunha zona donde hai máis afluencia de peóns. Gustaríamos Gustaríanos tamén que nos explicase cal é o motivo de que a axenda remate nese punto concreto, sin continuidade con ningún outro enlace. No proxecto non queda especificado tampouco cal vai ser o ancho final do vial despois desta actuación, nin tampouco se vai a ter dúas direccións ou se vai a ter unha única, e esta vai funcionar durante todo o ano e non só nos meses de verán como viña acontecendo ata agora. Tamén vemos que se pretenden recoller as aguas pluviais en dúas rígolas e dúas tuberías por ambos lados do vial, do largo do trazado. Pero no proxecto non se especifica onde desembocarán esas canalizacións. Eu non sei se teñen vostedes estudada esa particularidade, e se é así, gustaríanos que nos explicase cal é esa zona de desemboque dos emisarios. Con respecto ao proxecto da mellora da sinalización do tráfico no Concello, chámanos poderosamente a atención que non se inclúe a parroquia de San Pedro de Outes e si as nove restantes que pertencen ao Concello, así como non sabemos tampouco a que obedece a elección dos núcleos que contarán con sinalización e os que non contarán con sinalización. Acaba de dicir vostede que Outes xa terá a sinalización, pero de momento no proxecto que está incluído neste expediente, que é o que realmente vale, Outes non ten sinalización, a parroquia de Outes. Da adaptación da planta baixa do Colexio de Cruceiro, o que temos que dicir é que, aínda que creemos que está ben acometer esa segunda fase do xa comenzado polo anterior goberno, tamén nos parece que, tal e como está plantexado, quedaría sen rematar a actuación, pois no proxecto non vemos partida algunha destinada aos acabados interiores, nin da planta baixa nin da planta primeira. E entendemos que se a actuación non pode ser integral á súa totalidade, polo menos que o sexa nunhas plantas. No referente á adaptación do local social de Vila de Montes, xa manifestamos a nosa postura no anterior pleno. Os proxectos das gradas do campo de fútbol e da mellora da Praza de Galicia parécenos que son obras perdón, que complementan as xa iniciadas na pasada legislatura e que efectivamente hai que concluir para que estean completamente operativas. Como pode ver, a nosa postura non é a mesma para todas as actuacións, polo que nos gustaría saber se é posible, se hai algunha maneira de votar cada proxecto por separado ou se pola contra hai que emitir un voto único á totalidade dos proxectos. Vostedes nos dirán como é. Pois resumindo un pouco o antes dito, que se esta vai a ser a súa forma de proceder de aquí en adiante, gastando os cartos dos veciños desta forma tan atropellada, pois non quero pensar cal será a situación do Concello dentro de 4 anos. Vale. Rematou vostede? Sí. E ten a palabra a portavoz do BNG. Bueno, pois nós tampouco entendemos a ausencia e o xeito de incluir neste pleno extraordinario estas obras. Máis que nada pola forma en que se fixo, non? De xeito tarde e mal. Non, como van explicaron o grupo do PP, non se presentaron os proxectos a tempo, no proxecto das autocaravanas e do parque de Broña, pois dos aseos de Broña, perdón, primeiro excusouse dicindo que fora un erro á hora de envialo, logo era que xa non tiña o proxecto, que o enviaba o día seguinte tampouco chegou, e para rematar, no dos viais e as sendas peonís, pois nada máis que o día antes do pleno, pois se preséntanos usted unha modificación que tamén coincidimos con eles, non é unha modificación menor, é unha modificación moi importante. Tampouco vemos no proxecto efectivamente que estén contemplada a partida para unha expropiación de terreos, entendemos que vai ser necesario, porque senón non vemos de onde vai a sacar vostede o espacio para manter o vial do mesmo tamaño, ganar aparcadoiros e por outro lado unha senda peonil. O sea, é un Son proxectos presentados de xeito deficiente e fora de tempo. Esto en pleno extraordinario, que tiña unha razón de ser, non vemos a urxencia de presentalos desta maneira. Non debe ser o proceder no resto das legislaturas. Nós, en canto ao proxecto de Broña, bueno, co da Praza de Galicia e o das bancadas do campo de fútbol, das gradas, non temos nada que obxectar, tal como manifestamos nesa comisión, pois sí que estamos de acordo, creemos que son necesarios, pero en canto ao do aparcadoiro de caravanas e ao dos caseros de Broña, pois, como lles fixemos chegar esta tarde, presentamos unha emenda a ese punto, non? Porque, unha, parécenos que non están ubicados no lugar máis idóneo. Creemos que unha obra dese calibre, cando menos, debería ser debatida, posto que, bueno, creemos que debería haber un consenso no pleno para facer unha obra desa importancia. Os aseos tampouco nos parece que estén ubicados no sitio máis exacto, tengan efectivamente lonxe do areal, e o espacio para as autocaravanas, nós o que vemos é que vai a restar prazas de aparcadoiro, e tampouco vemos a necesidade, francamente, de poñer o aparcadoiro de caravanas en primeira línea de praia, cando a tendencia en todos os concellos que usted poda visitar é precisamente acercalas fora das primeiras líneas de praia. Nós entendemos que a liña de praia e concretamente, e xa tendo en conta o problema que hai para aparcar, non? Pero fora deso, a primeira liña de praia debe ser para esparcemento e disfrute dos visitantes e dos veciños, e non para que se ubiquen aí unhas caravanas, unhas autocaravanas, que entendemos que pouco beneficio van a traer ao concello alí ubicadas. Van a chegar alí de xeito directo, aparcan e alí se quedan, en primeira línea, coas mellores vistas. Non nos parece maneiras de proceder e entón tampouco vamos a aprobar este punto. Este en concreto. Este. O resto xa iremos manifestando. Ten a palabra o portavoz do Partido Socialista, Casa Rico. Estou Margarito porque é importante, ríome porque o Partido Popular pensa que sempre estou en contra del, fixo unha aportación para min moi importante, que é si se pode votar por separado as sete actuacións que usted meteu neste plan ou non. Independientemente, como non sei a resposta, voulle ler o que eu preparei con respecto a este pleno. Defraudado. Así é como se sinte o Grupo Socialista de Outes, o novo equipo de goberno. Con respecto á súa proposta de modificación de crédito. Sempre dixemos que estamos de acordo con que hai que facer todo o posible para mellorar a calidade de vida dos veciños con obras e actuacións necesarias. Pero imos por partes. Senón, aturúllome. Para vostede que lle encantan estas cousas do Facebook, do verbo aturullar. Aturdir a unha persoa e deixala sin saber que dicir ou facer, agobiándoa e meténdolle presa. Vou por partes, porque senón, como digo, aturullo. Con respecto á sinalización de tráfico, estamos de acordo en que é necesario mellorar, e moito, algunhas sinalizacións no noso concello. E gustaríame contribuír con dúas suxerencias cando queira escoitalas. Con respecto á senda peonil para a seguridade vial dende o cruce de Broña a Torío, aquí digamos que sendo unha obra de novo presuposto,. Paréceme excesiva, xa que non habendo cartos para arreglar o paseo da Ponte, que só se cambia a baranda, non habendo cartos para facer a obra integral da casa de Vilademonte, repito, non habendo cartos para finalizar estas obras, non me ten sentido comenzar unha de tanto calado. Con respecto á mellora da Plaza de Galicia, segunda fase, como xa está en proxecto aprobada a primeira, parécenos ben que se continúe e se finalice. O único matiz é a opinión propia é que se podía aguantar un pouquiño máis de verde. Con respecto ás gradas do campo de fútbol, como sabemos que se están a levar a cabo varias obras no campo, creemos que é bo finalizar tamén con esa mellora das gradas. Con respecto aos aseos, non temos nada que dicir, máis que xa demos o noso voto a favor no pleno correspondente. Con respecto á adaptación da planta baixa do Colexio Vello do Cruceiro, o noso ok á obra está garantizado. Unha vez rematadas as obras feitas na cuberta, é bo e necesario de cara á posible futura escola infantil esas obras. En canto á adaptación local de Vila do Monte, defraudado. Así me sinto, que lle vou dicir desta obra que foi levada ao pleno polo Grupo Socialista e aprobada por unanimidade. Pois mire, aínda lle vou dicir algo porque vostede veu hoxe aquí cunha proposta de modificación de crédito de 533.000 euros. Por favor, xa que hai cartos, fágama vostede por 585.000 e a obra do local social aprobada por todos os grupos desta corporación, incluído o seu, faise completo. Así de sencillo. E con isto non digo máis. De momento Defraudado. Perdón, teño dous puntos máis. Defraudado, xustamente. Así é como se sinte o Grupo Municipal Socialista, o novo equipo de goberno, porque vexo que vostede ten moitas aspiracións de grandes obras. E eu xa dixen nun dos plenos que tan importantes son as grandes como as pequenas. E non se olvide que goberna vostede en minoría. É moi defraudado. Así é como se sinte o Grupo Socialista co goberno, porque despois de máis de 100 días de goberno, período de cortesía aplicado xenerosamente polo Grupo Socialista, e de preguntarlle, entre comillas, polas luminarias do Paseo da Ponte Afonso nun pleno, e de rogarlle no seguinte pleno, e despois de máis de 3 meses de dicirlo, seguen sin cambiarse, seguen habendo 17 ahora, antes eran menos, era unha menos, bombillas sin funcionar. Si vostede e o seu grupo de goberno, despois de 4 meses, non son quen de cambiar unhas bombillas, moi mal imos. Recoméndolle encarecidamente que vaia pouco a pouco e faga as cousas. Non queira poñer o carro antes das vacas. Con esto remato a miña exposición. Moi ben. Bueno, vamos por partes por aquí tamén. Despois contestarei. Vamos a ver. Por qué se trae isto ao pleno extraordinario de hoxe e non ao ordinario da semana que vén? Porque os prazos son importantes para poder utilizar o superávit e nós temos que pasar unha serie de fases, todo o que ten que ver a contratación, a licitación, antes de fin de ano e bueno, pois asesorados neste punto, considerouse que era mellor traelos ao pleno de hoxe para ganar eses días e despois non estar apretados ou ao mellor perder a posibilidade de utilizar o superávit. O superávit é unha macro magnitude, unha magnitude que nos deixan utilizar nunhas condicións determinadas. Se non cumprimos esas condicións, pois temos un problema. Eu quero dicir que é certo, xa dixen na propia comisión, desculpámonos, que había carencias na información que recibiron antes da comisión, pero tamén é certo que o venres ao mediodía, os portavoces dos grupos tiñan os proxectos, todos os proxectos, como así quedamos. Eu recordo como era, non fai tanto tempo, a dación de información relativa a este tipo de proxectos e orzamentos por parte do goberno do Partido Popular, que se nos poñía a disposición 2 ou 3 días antes en papel, onde non se lle enviaban os proxectos por email aos concelleiros, en papel, e alí te arreglara se podías vir e deixar o traballo, tiñas que vir, se non, o sábado pola mañán era o único momento cando tiñamos para ver a documentación. Iso era como, hasta non hai tanto tempo, pois se daba a información aos concelleiros da oposición. Actualmente, vostedes poden dicir que tuveron os proxectos en formato digital, todos os planos e tal, o venres ao mediodía, con un erro, efectivamente, un erro que emendamos. E o erro foi a cuestión das sendas que non altera, iso teño que dicirlo tamén, nin o orzamento, nin o contido, porque de feito xa vostedes verían que o que aparecía nas sendas eran 2,70 m por un lado, 2 por outro, por un lado e aparcamento, por outro senda peonil. Eso foi un erro de quen redactou o proxecto e por eso tratamos de corrixir. Ben, vou, entón, a cuestión de erros e precipitacións, por aí, queda máis ou menos contestada desta maneira. Despois, varios puntos en relación aos proxectos concretos. Vamos a ver. Proxecto de aparcadoiros e baños. Creo que aí tedes apuntaron varias cuestións. Por que os baños van onde van? Bueno, porque temos un problema moi importante coas cotas ou as cotas da rede de saneamento. A rede de saneamento pasa pola carretera de arriba, como ben saben. Ben, entón, temos dúas solucións. Ou poñemos os baños na mesma cota, o cal van a estar lonxe sempre do areal, vale? En primeira línea de praia, como estou dicindo, en cualquier caso, pero bueno, lonxe, ou temos que meternos a sistemas de bombeo, o cal nos parece que non é adecuado. Por iso, consideramos que hai. Consideramos que xa que facemos un baño e uns baños, e que aquí se aprobou no seu momento un aparcadoiro para as autocaravanas, que aquelo era o lugar adecuado. Por certo, pérdense sobre 10, entre 10 e 15 plazas de aparcamento. Entre 10 e 15 plazas de aparcamento. Gánanse 70, polo menos, plazas de aparcamento coas sendas de aparcamento que se fan coa estrada que vai para Cabildo. 70. Pérdense 10, ganamos 70. Actualmente aparcaban nas leiras, non aparcamos. Entón, non creemos que eso sea un gran problema. Despois, con todos os respetos, claro, home, a xente que vén autocaravana son turistas e nós queremos lle dar o mellor que temos, por que non? Digo eu, é dicir, por que non van ter un lugar, al final son 7 plazas, para autocaravana, non pensemos que facemos, por que non van ter un lugar dun dos sitios máis bonitos que temos? Que queremos? Metelos no medio de non sei donde para que digan, mira, pois o Concello de Outes nin nos acordamos como era. Home, eu creo que non habrá ningún problema con que este modo, estes turistas que elixen esta opción, que é complementaria con moitas outras, porque a xente consume aquí, nos restaurantes, etc. Bueno, penso que, sí, non debería haber problema con eso. Bueno, pois comentar. Ben, eso en canto ao proxecto dos baños e aparcadoiro do Vello. Sendas, mire, aquí se plantexan cuestións que sinceramente, claro, hai un tema de inicio para todos os proxectos. Estes proxectos teñen unha virtude. A virtude é que son proxectos nosos, financiados por superávit. A virtude é que poden sufrir modificacións, como vostedes saben perfectamente, por lo menos, eso xa seguro, hasta o momento do replanteo do proxecto. É dicir, e nós eso temos confirmado por equipo técnico, e se queren facemos unha comisión de seguimento dos proxectos, non temos ningún problema. Poden ser modificables, sempre e cando non haxa alteración do orzamento, etc. Por exemplo, a localización dos baños. Eso pode ser. Se hai algún problema, evidentemente, se nos atopamos con algún problema despois de algunha cuestión, só faltaría que non puidéramos movelos de sitio. Explico? Entón, esta é unha das cuestións que é importante. E iso aplica tanto á disposición dos terreos que vostedes apuntan, aquí cantas obras se fixeron onde se chegou a acordo cos propietarios para que cedan un terreno que lle vai favorecer a todo o mundo. Onde sempre pode haber alguén, moitísimas obras. Isto non vai ser, non há lugar a expropiación. Vaise chegar ao acordo cos propietarios, están xa en proceso de identificación que son, e en caso de ser necesario, isto vaise acordar con eles e evidentemente, antes de iniciar o proxecto, temos que ter o acordo dos propietarios. E creemos que é un beneficio para todo o mundo e creemos que vai ser así, que non vai haber problemas en ese sentido. O que vostede plantexa de por onde van sair as aguas e por que remata onde remata, etcétera, etcétera. Home, é unha cuestión que nós temos un gabinete técnico, un estudio técnico que me parece que son expertos no tema. Deberán vostedes saber, ou deberían vostedes saber que esas cuestións van a ser resolver profesionais, van a ser a resolver profesionais. Por tanto, nós o que estamos aprobando neste momento son os créditos, vale? Os créditos para acometer proxectos que no momento do replanteamento se axustarán ás necesidades concretas e aos aspectos concretos que haxa que axustar. A sinalización, xa dixen que había un erro. Vamos a ver, non foi ao libre albedrío a sinalización. A sinalización, as sinais, proveñen dun estudio que fixo a Policía Local identificando unha serie de necesidades en todo o concello. Cometeron un erro. Cometeron un erro que puxeron varios lugares de Outes na parroquia de Valadares. Se ven vostedes, ten moitos máis Valadares que... En calquer caso, volvemos ao mismo. Nós o que queremos é ter unha sinalización adecuada no concello. E agora mismo o que imos a facer é que con este crédito a ter unha copia suficiente de sinais para ter esa sinalización. Non se preocupen vostedes. Non se preocupen vostedes por eso. Outra cuestión máis, vamos a ver. Apuntaba vostede, portavoz do Partido Popular, que por que non se aproveita, se non se fai... No, que a obra do Colexio Vello, claro, é que vostedes plantexan e non as deixan cun uso concreto. Vostedes fan algo, efectivamente, aínda non vai estar acabada para un uso concreto. Pero como nos din vostedes? A nós iso, que vostedes aprobaron unha obra para poñer un tellado e resulta que o piso de abaixo está caendo. É que para poder facer a obra tuveron que furar para que non lle caera o piso. É dicir, home, nós estamos complementando e acabando razonablemente ben unha obra que vostedes, a ver, empezaron a casa polo tellado, nunca mellor dito. Bueno, xa sabemos, pero, oiga, vostedes deixábano todo, deixaban o piso impracticable, deixábano sen escaleiras. Por tanto, que nos viñen dicir vostedes eso, cando vostedes iniciaron unha obra que deixan, vamos, que lle hai que meter outros 100.000 polo menos, para que despois lle podamos poñer un uso, pois, en fin. Logo, en canto á escola de Villadomonte, vostede agora plantexa iso. Por que non se pon toda? Se recuperamos a acta do pleno anterior, veremos que a actuación que se plantexaba era unha actuación inicial. E aquí acordamos entre todos que era unha actuación que tiña que non pasaba nada. Incluso a súa moción dicía conseguir financiamento de outras administracións. Oi. E acordamos, e seguro que hai grabacións que o indican, que esa actuación podía ir pouco a pouco e por fases. Home, ahora que nos veña dicindo, no, é que non nos vale porque había que facela completa. Home, ustedes saben perfectamente que non foi así. Eu creo que con esto queda máis ou menos contestado todo. Sí, o único, as luminarias do Paseo do Conde Alfonso xa dixemos, as luminarias que estamos xa a pique de presentar un proxecto ao IDAE, Instituto de Diversificación Aforro Enerxético, que é para mellorar o sistema de luminarias e que incluiría a mellora das luminarias e o cambio na Ponte Afonso. Vale? E, evidentemente, pois, eso non ten nada que ver, supoño que esa mellora, co feito de que haxa unhas bombillas que non funcionan, Que moitas delas non funcionan xustamente por unha cuestión, xa levan moitos anos sen funcionar, entendemos, de aforro enerxético, porque hai farolas cada 10 metros, cada vez non, pero cada 20 metros hai farolas. Vale? Con esto, ben, aquí agora temos un problema de procedimento. Votar non se pode votar por separado. Vamos a facer esa consulta, non nos parece sentido. O que ten sentido, o que fixeron os membros do BNG, presentaron unha emenda e dixeron: mire, nós, a emenda dinos, ou di, teño por aquí, sustituir o crédito destinado ao aparcamento do traballo. Eu non sei exactamente cales das obras, porque eu estou vendo que a ustedes unhas obras lles sirven, outras non, a ustedes lles sirven todas menos esa, que a vostedes non teño, bueno, non sei se lles sirven todas menos esa. Eu o que diría é que, bueno, pois plantexaran emendas, supoño, na liña do que presentou o BNG. Pois, se queren, facemos un receso, ustedes acordan ou acordamos entre todos cales que consideran e cales non. Nós, en principio, nos parece que todas son obras necesarias, pero evidentemente estamos dispostos a escoitalos, pero claro, non, aquí ten que haber algún tipo de orden en esto. Se queren facemos un receso, ou ustedes nos indican, no, esta sacámola, ou esta poñémola, ou non sei, ustedes teñen algún en concreto que sacarían? No, poden facer enmendas como fixo o BNG ahora aquí en marcha. Podemos pensar. Que van a pensarlo. Podemos Podemos facer un receso? No, vamos a ver, antes de nada, Remate, vostede quere unha, está no seu turno agora. Estou no turno, non? Ben, pois, primeiro, antes de nada, nós non lle criticamos que traian a este pleno estas obras, senón que o que criticamos é que as traen sin preparar. Pero, oindo o que acaba de dicir vostede, pois daría igual que trouxéramos proxectos que non, porque poden variar, poden ser outros, poden facerse por aquí, poden facerse por alá, pois non ten moito sentido que se asocien uns gastos con uns proxectos actuando desta maneira. E esa urxencia tamén, quero recalcar que di vostede que para non perder o superávit non se perde, acumúlase para o ano que vén, en todo caso. A excusa que di vostede dos proxectos de que antes se facían así, e vostedes criticaban, entón paréceme unha excusa que ten unha base moi pouco sólida. Ademais de non ser certo na maioría das ocasións. Pero o que máis nos preocupa de todo é unha pregunta que lle fixen e que non me contestou sobre os terreos a disponibilidade na senda peonil. Que eu gustaríame que o aclarara, se non pode ser vostede, pois desde a intervención, se é posible facer un gasto, aprobar un gasto asociado a un proxecto cando eses terreos non están a disposición pública. É posible aprobar ese gasto? Nós entendemos que sí. Nós entendemos que sí. Aprobar o gasto. O proxecto aínda non está aprobado. Apróbase o gasto. É dicir, pero Como? Non hai terreno para se despois non teñen os terreos para facelo? Pois antes de acometer o proxecto, vale, tenemos que ter os terreos. Bueno, haberá que usar os terrenos. Bueno, a ver, estou dicindo que antes de acometer É o proxecto. posible, é simplemente, eu non sei se ao mellor a parte para os técnicos, a interventora nos pode aclarar o tema. É posible. Podo falar. Sí, por favor. Bueno, eso igual da disponibilidade dos Ou, bueno, terreos, calquera das técnicas. Pero aquí do que se trata é dunha modificación de crédito. Entonces a disponibilidade dos terreos será no momento en que se inicie o procedimento de contratación, de licitación, que é cando é necesario ter a disponibilidade dos terreos. De aquí, neste expediente, é unha modificación de crédito, realmente non sería necesario. Entendo eu, pero non sei moi bien. Sí, entendo que sí. É dicir, que é unha modificación de crédito para ter disponible eses cartos para facer un proxecto que non sabemos como é. Non sabemos como é. Bueno, pois vale. Se é posible facelo así, estamos de acordo, pero que está claro que non están disponibles os proxectos, os terreos para facer ese proxecto aínda. Bien. Despois, en canto a outra cosa que dixo dos aseos, dos bombeos, que hai que facer un bombeo para collelos noutro sitio, eu, precisamente os bombeos están para solucionar esos problemas de cando non hai pendente suficiente. Unha alternativa. O ramo alto de Tabilo pois cae moito mellor, eso está claro, pero non é o lugar adecuado o alto de Tabilo. Ben, en canto á obra do Colexio do Cruceiro, pois non é que empezáramos a casa pola ventana, perdón, a casa polo tellado, é que a casa xa estaba feita e había que arreglar o tellado para que non caera todo o demais. Pero non solamente se arregla o tellado, porque xa vostede noutro pleno dixo que era a única actuación que había o arranxo do tellado, cando non é así, cando nese proxecto está incluído tamén o arranxo de a maior parte da primeira planta. E se non se fixo a sustitución do forxado, foi porque naquel momento os técnicos redactores do proxecto consideraron que ese forxado estaba en perfectas condicións de uso e non era necesario ser cambiado, non por outro motivo. Entón, se o que desean é facer unha obra integral, que quede todo acabado, non vexo por que razón non acaban tanto unha planta que a outra, simplemente o que dicimos, entendendo que é necesario facer esa obra acabada, entendemos que sí. Con respecto aos proxectos, podemos facer un pequeno o de, é dicir, o de poder votar proxecto por proxecto, se podemos facer un pequeno receso, falamos e decimos o que opinamos. Bueno, eso non sei exactamente. Facemos ese receso sobre. Sí. Sí, no, habemos un minuto. A ver, falamos os portavoces un segundo. Portavoces ou sobre. Que? No, eso hai que acordar que enmendas presenta cada un. Vicente, mira aí como está o Madrid. Ahora, solo la media hora. Non te enteras? Sí. Non te enteras, mira aí como está o Madrid. Non va a Non sei se tenéis datos. Sí. Partido de aquí. Sí. Non se pasa. A cuestión é se Fan mandando publicidade. Modula Nada. Separados as plantas como son ou podemos Quen son os zapatillos? Galatasaray. Galatasaray. O Madrid, sí. Donde está? Aquí, cal é? Este. Horario, non, horario non. Nada, non son. Está. Hai unha parte que busca, unha parte que chama resultados do fútbol.com. 14 horas, non creo, eh? Busca resultados do fútbol, hai unha parte que chama. Bueno, aí va, eu vou tamén. Resultados de fútbol.com. Sí. Vicio de partido. No. Curioso. Vamos a, aínda que, bueno, simplemente quero. recordar o que falábamos agora, aquí estamos aprobando a liberación dunha serie de cartos de crédito, non estamos aprobando os proxectos, estamos aprobando a liberación de crédito para ter cartos para financiar estes proxectos. Eu creo que iso debe quedar claro, vale? A efectos do que se ha falado. En calquer caso, hai unha serie de emendas que atinxen efectivamente a este crédito, non? E eu entendo que o que temos que facer é votar unha por unha esas emendas, vale? Se vota unha por unha esas emendas. Estou buscando a primeira, aquí está. Eu creo que, bueno, por unha cuestión de orden, porque o BNG presentouna en papel e por registro no seu momento, vótase a emenda, se a emenda é apoiada pola maioría absoluta bueno, pola maioría do pleno, pois vai adiante, e se non, pois non vai a emenda, vai a proposta inicial, queda a proposta inicial. Maioría sí, vale, maioría sí, disculpa. Ben, maioría sí. Entón, a emenda do BNG di sustituir na modalidade de crédito extraordinario, eliminar, en definitiva, o crédito destinado ao aparcadoiro de autocaravanas e aseos en propiedade. Ese é o que di o BNG, é dicir, eliminar o crédito de 63.183,88 euros. Entón, votos a favor desta emenda? Vale, votos en contra. Bueno, pois apróbase a emenda do BNG e sustitúese, elimínase este crédito de 63.183. Despois, o Partido Popular e o Partido Socialista, creo que estou de acordo, que estou ben, teñen outra emenda manifestada ahora, que é eliminar o crédito destinado á senda peonil para a seguridade vial de cruce de Praia de Groña á entrada de Tavilo. Entón, pois, votos a favor desta emenda. Votos en contra. Vostedes votaron a favor? Sí. Vale, bueno, pois entón decae tamén este crédito. Hai máis emendas? Entendo, non hai máis emendas. Bueno, pois entendo que cos votos a favor dos partidos da oposición, as obras que se estaban previstas executar no entorno da Playa de Groña, polo menos con este crédito, non se van poder executar. Vale. Por lo demais, Gustaríame que nos dera a nós tamén turno de réplica, igual que fixo co PP. Ah, vale. Bueno, creo que, bueno, igual podemos pedir antes tamén, poderon pedir ustedes Tamén antes. o podemos Tamén o pedir tiña que dar. antes, sí, tamén. A ver, porque xa que os dá usted, pois... Agora o pleno realmente, pois, non sei se ten moito máis sustancia. Ustedes Sí, Sí. Simplemente queremos Hai que votar? No, vamos, o resto... Ah, bueno, entendo que É importante facer. Bueno, pois, Pues, a réplica, no. Empezamos pola réplica. No, no, Empezamos pola réplica. Bueno, nós solo deixar constancia de que presentamos esta emenda porque, en primeiro lugar, non conocemos, non nos parece o lugar axeitado para a ubicación do parque de caravanas. Non entendemos como vostede pode falar de que solo se suprimen 10 prazas de aparcadoiro cando se meten sete caravanas. Entre 10 e 15. Sí, a noso espazo non nos dá. Tampouco conocemos as ordenanzas para o uso de dito parking. O máis importante, é un parking que non foi consensuado con, tal como usted se comprometeu ao inicio da legislatura de falar con todos os sectores, de escoitar de todos os veciños, pois, neste caso non foi consensuado co sector turístico, aínda que vostede defenda que o turismo vai a consumir. Nós creemos que pouco vai a consumir alí na praia de Groña. Creemos que hai outros sitios máis idóneos, sencillamente, solo era eso, para engadir. E en canto aos aseos, falan de bombeo, falan de que a ubicación pois a nós tampouco nos gusta, hai outras alternativas, poden ser aseos portátiles, usalo solo durante a a tempada de verán, se temos un uso da praia, do areal máis masivo, e xa está. Non hai máis alternativas, só había que falalo, discutilo e, en definitiva, presentar o proxecto en tempo e forma. Ao mellor, pois, teríamos chegado a outro tipo de acordos. Rematou vostede. Sí. No das Sendas non ten nada que dicir. Ah. Non sei se o Partido Socialista quere dicir algo máis. Unha, Ten dereito a réplica, como non. Que di usted que ten en proxecto o estudio de cambiar as luminarias, eu digo, se vai tardar moito o proxecto, metan unha lumbiña. Hoxe estaban todas apagadas. Pero Non, non as que hora foi? 16, hoxe, pois xusto antes de vir polo pleno, vin por aquí. Ao mellor era de día. Ao mellor era de día. Porque eu veño pola zona B. Como chegabas a tempo. Pola zona B, hoxe chegaba, xustiño. Hoxe chegabas a tempo. Xustiño. Nada, xa, poñede porque ademais vai paseando a xente, non ve. Pois. Vale, eso é un tema que temos que arreglar. Bueno, eu xa queda todo máis ou menos claro. Eu aínda Sí, que estou no. por palabra, quixera propoñer unha cousa, se me permite. Pero propoñer unha cousa para que? Si, cando lla propoña, xa está. No, pero non, pasa que os poucos aquí houbo un turno de réplica para todo o mundo. Pois, Non pasa nada. Bueno, pois nada. Quero dicir, Non a ver, propoñemos, non sei. pero propoñemos, non hai ningún problema. É para mellorar a xestión de este tipo de cousas, pero bueno, se vostede non quere, non. Temos que, bueno, eu simplemente comentarlle, claro, que comento a vostede unhas cousas. Non temos ordenanza das soterradas, pero vamos a ver, estamos dispoñendo un crédito para ver para construir un espazo público. Eso xa non lo dixo Pero varias como vai, veces. pero a ver, como vai aparecer? Claro que temos unha previsión para unha ordenanza, aínda temos un modelo de ordenanza que chegou a ser chegou outro día da FEGAMP para as autocaravanas que estamos analizando. Pero de que estamos falando? Estamos falando de habilitar un crédito para construir un espazo. E vostede está nos dicindo, ah, no, é que usted non ten ordenanza. Sí, se non se vai gestionar. Vostede está pedíndonos que liberemos unha partida de cartos É igual, non. importante Só se fala do sobre os proxectos que No, que se bueno, collen con pinzas. Eu me a palabra, vale, é igual. Entón. Eu, non va, vamos, acabamos, se non imos dar máis volta. Non que se ha lugar a Nin a palabra aquí tampouco. Hai que votar o resto, hai que votar o acordo coas emendas. Perdón, a proposta coas emendas. Coas emendas. Entón, votos a favor da proposta coas emendas xa aprobadas. Vale. Votos en contra. Abstencións. Nós queremos xustificar a abstención por dúas das obras que non creemos que estén os proxectos debidamente feitos, que son o colexio e máis as señais. Polo demais, non queríamos esta postura no noso voto, senón que votaríamos a favor. Vale. Queda así.